Lectura do Santo Evanxeo segundo San Lucas. En aquel tempo, Xesús dixo: Ai de ti, Corozaín, ai de ti, Betsaida, porque se en Tiro e Sidón se fixesen os milagres que se fixeron en vos, hai ben tempo que farían penitencia, cubertos de saco e de cinza. Pero o día do xuízo será moito máis levadeiro para Tiro e Sidón do que para vos. E ti, Cafarnaúm, sei que pensás que vas chegar ata o ceo? Alagaraste no abismo. Quen vos escoita a vos, escoitame a min, e quen vos rexeita a vos, rexeitame a min. Pero o que me rexeita a min, rexeita a quen me mandou. Palabra do Señor. Arrepiante. Se podemos escoitar isto, é porque dispoñemos dun computador ou dunha boa amizade que nos lo proporciona. E temos interese por buscar o que nos di hoxe a Escritura. É dicir, temos oportunidade, acceso aos recursos e, de alguna maneira, fomos chamados. En moitos aspectos, somos privilexiados e non podemos aducir ignorancia para caer no erro ou no mal. Se o fixésemos, sería unha ignorancia culpable. Tivémolo a man. Por iso, Xesús hoxe di aos seus seguidores: quen puido escoitar, quen tivo a oportunidade e non seguiron os camiños de Dios, son moito máis culpables de delito que quen non tiveron esa oportunidade e, por tanto, non se arrepinteron. O xuízo será moito máis severo para quen si tiveron os medios necesarios e non os usaron, ou os usaron mal. Temos a palabra, e é tallante: sede perfectos como o meu Pai Celestial é perfecto. Sería entón mellor non saber nada, non oír nada? Algúns poderían dicir que sí, pero o certo é que non é mellor pasar a vida en escuridade e non ter o gozo de coñecer o Evanxeo e de poder achegarse a Deus. As palabras de Xesús non son defensa da ignorancia, senón chamada a responder gratis ao recibido gratis, chamada ao arrepentimiento polas caídas cotiás, chamada a vivir para Deus, chamada ao agradecemento por tanto recibido. Dá un pouco de calafrío escoitar o ai de ti de Xesús e pensar no tempo perdido. Pero aínda estamos a tempo, porque máis arrepiante podía ser chegar ao xuízo final e ver todo o ben, toda a verdade e toda a beleza que por anos poderíanse gozar de sabelo. Preferimos ser Corazaín ou Tiro?